Hola amigos e amigas e benvidos a este novo programa de Ondas do Mundo. Nesta ocasión falaremos das actividades de xaneiro no Cine Brasileiro, mes marcado polo Día da Paz. Este ano a celebración estivo acompañada por moitos tipos de actividades, como cancións, cine e contacontos. Sen esquecer o poema de Gloria Fuertes. Os rapaces e rapazas da aula I9 prepararon unha reportaxe na que podedes ver o que pasou o Día da Paz. Hoxe, 30 de xaneiro, Día Internacional da Paz, e no Colexio de Crecientes celebrámoslo a grande. Contos, cine, música e moito máis. Observando Comenzamos con contacontos de estilo aos alumnos infantil. Quen sabe de vos que é o Día da Paz? Olha. ¿Qué cariño? ¿Jugaste con ella? No, mami, la mordí. ¿La mordiste? ¿Pero por qué lo hiciste? La niña nueva estará muy triste. Mami, yo quería probarla. ¿Probarla? Sí, mami, la niña nueva es de chocolate y otros niños la llamaron negra. ¿De chocolate? ¿Negra? Oh, cariño, ya entiendo. Ven, acerca. A terceira hora, os maiores teñemos sesión de cine. Os alumnos de cuarto e sexto de primaria pudemos disfrutar dunha cortometraxe do Día da Paz, co título de Vinta e a gran idea. todo va a estar bien. Et pour être ensemble, comment nous allons faire? Na tarde chegou o Festival da Paz. O escenario define a palabra paz como a situación de tranquilidade e bienestar, La que no existen discusiones, guerras, tirotas. Síntomas negativos que poñen en xaque o benestar e felicidade ás que todos temos dereito. Porque vivir en paz é cousa de todos. E cada un de nós podemos coger el mundo poema. É poder conseguir pouco a pouco que este mundo sea un lugar mellor. Hoxe proa fixemos un poema de Gloria Fuertes. Solo tres letras, se nada más. Servicio a
tamén quixeron compartir con todos as súas ideas sobre a paz. Na sección Pequenos Cativos poderedes disfrutar deste proxecto ao que chamamos Falemos da Paz. E para vos, rapaces, que é a paz? Portarse ben con todo o mundo. La paz en todos los idiomas. Pau. Vaqueiro. Solo 3 letras. Servos. Pis. La P del pueblo, la A de amar, la C del partido de zagar. Pouco. Egipcio GT. Pachi. Frida. Salami. É poder conseguir pouco a pouco que este mundo sea un lugar mellor. Japonés é igual. Roxi. Xanto. Que para siempre aprenderás. Usa la de mayor y habrá más de la tierra. Dirígeme. Obedecer a los papás, a las mamás y a los profes. Apreciar la parte buena de todo el mundo. Mir. A paz no es para utilizar Paris. para cantar la paz, para hacer la paz. A paz es hacer que todos sean felices. E agora, na sección Mestres de Mestres, falaremos dun compositor que ten moito que ver co Día da Paz. Autor das mellores sinfonías xamais escritas. É unha das persoas máis recoñecidas da súa época. Estamos a falar del último irmán Beethoven.
cuya obra constitúe un testemunho único do espírito humano. Naceu o 16 de decembro de 1770 en Bonn e morreu con 56 anos en Viena, en 1827. Viviu en Viena dende os 17 anos, onde recibiu algunhas ensinanzas de Mozart. Aos 27 anos estableceuse na capital, onde estudou, entre outros, con Haydn. A sociedade vienesa acolleuno como heredeiro de Mozart, primeiro como pianista e logo como compositor. En Viena, Beethoven nunca estivo ao servicio de ningún mecenas. De feito, é considerado o primeiro músico libre da historia. Aínda que gozou de moito éxito, o seu mal carácter fixo moi difícil a relación coa súa familia e a vida. Ademais, tivo unha enfermidade que o deixou xove, o que non lle impedía seguir compoñendo con gran maestría. Por exemplo, a Oda da Alegría, actual himno da Unión Europea. Entre as súas obras, Beethoven destaca polas 9 sinfonías nas que amosa un gran dominio de cromatismo e de tonalidade. Ademais, tamén destacan as súas obras de piano cargadas de moita expresividade. Beethoven é un dos mellores compositores da historia. O último compositor clásico e o primeiro romántico. Un innovador que superou os límites do clasicismo e abriu as portas ao romanticismo. E ata aquí o programa de hoxe. Esperamos que vos gostare. Ata outra, e sede felices.